Lousame camiñou por primeira vez na andaina das letras en homenaxe a Diego Cernadas de Castro. Ao longo da camiñada podían lerse láminas nas que se recollían a vida e a obra do cura de Fruíme. Medio centenar de persoas deixaron ao lado o mal tempo que protagonizou a xornada do domingo para participar na primeira edición da Andaina das Letras, organizada polo Concello de Lousame e a Asociación de Veciños Cernadas de Castro de Fruíme. Búscase con ela homenaxear e poñer en valor a vida e obra de Diego Antonio Cernadas de Castro, o cura de Fruíme, xa que as dúas entidades veñen reclamando dende hai anos que se dedique un día das letras galegas. A Andaina das Letras partiu da Igrexa de Fruíme, encabezada polo técnico de deportes Germán Romero, camiñada a que tamén asistiu a Concellera de Cultura Silvia Grafojo e a presidenta e a tesoureira da Asociación Veciñal Ermitas Lorenzo e María Regenjo. O percorrido era circular e apenas se chegaron a andar 5 km, era de dificultade baixa, polo que tamén puderon participar persoas maiores e rapazada. Non foi unha andaina centrada só en camiñar, xa que para facela aínda máis doada, cada 500 metros había unha lámina na que se recollía a vida e obra de Cernadas de Castro. Defensor da boa imaxe de Galicia e precursor dunha conciencia colectiva que en momentos posteriores da historia de Galicia chamarase galeguismo. Deste xeito achegouse a todos os participantes o traballo que desenvolveu o cura de Fruíme, considerado o precursor do galeguismo e defensor da cultura galega. Esta foi a primeira edición desta Andaina das Letras, unha cita coa que se quere dar a coñecer a figura de Cernadas de Castro.